saudamos a Fernando Sampedro, que ven un martes máis a falar de cine, de series de televisión, a abrir as nosas crónicas cínicas para darles a nosa opinión. Eu dicía recomendar, ás veces o que facemos é non recomendar pois algunha produción audiovisual con este amor ao cine, a sétima arte que temos, que pois nos gusta comentalo e pois dar ideas ou dar a nosa opinión á xente para que escolla, vexo esta serie que está tan de moda, merece a pena, ou esta última película que se estreou, ou algunha que mellor temos aí que recuperamos. Bueno, pues, imos ver hoxe que recomendamos ou non nas crónicas cínicas. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bo día, moi bo día. Home, dito así, de o que non recomendamos é que parece que somos aquí uns vinagres ou algo así. No, pero bueno, habrá cosas que non nos gustan ou que non nos convencen. Oye, sí. vin tal cousa, non me convenceu, pero mellor a outra persoa si lle convence. Efectivamente, tampouco hai que fiarse 100% do noso criterio. No. Ainda que deberían, pero bueno, eu entendo que non todo o mundo pode ter tan bo gusto como a nós, non? Efectivamente, claro que non. Por eso, como temos tanto bo gusto, nos gusta, digamos, impregnar con noso coñecemento e dar boas recomendacións. É que, claro, é que estou así, me escoitan que dubido porque está Fernando facendo unha especie de cóctel coa súa bebida, coa súa auga que trae e está como facendo un cóctel. É que che dixo a ti que é auga? Non, bueno, auga con algo, pode ser ardente. Aí. Bueno, vamos a ver. Vamos a poñernos en materia. Bueno, de que falamos hoxe? Bueno, se recordades, a semana pasada falábamos de comedia, nova comedia española, que, bueno, repasamos así un pouco... 53 domingos. Por exemplo, falamos sei quen a viu e lle gustou. Bueno. Sabes cal foi a crítica? Non. A miña muller dice... É que son diálogos normales. Bueno. Falan como a xente. E digo, ves, o que non adoita pasar no cine español normalmente. Sí, a verdade é que sí. Non, pero me río porque non ten moito que ver, pero me estou acordando dunha anécdota de meu querido tío Roberto, que en paz descanse, cando a que agora é a miña muller, cando a coñeceu por primeira vez, non? Fomos ali a cenar, bueno, a comer, perdón, bueno, con mor das festas do povo, dunha pequena aldeiña ao lado de Melide, de Campos. E meu tío Roberto, pois, bueno, tivemos ali o típico señor de aldea desconfiado, non? Aí, pero bueno, moi boa persona, moi mal xenio, pero era moi boa persoa, a verdade. Es como a ti como a min. Efectivamente. No, era a mellor persona que a min, eso debo dicilo. Bueno. E bueno, pois, despois da comida e tal, xa cando nos íbamos a ir, me dixo unha frase que me quedou gravada, que é moi cinematográfica, ademais. Me digo, bueno, Roberto, a ver, que che pareceu aí a moza e tal? Me dice, bueno, moi ben, esta vez o fixeches ben e tal, é unha de nós. Ollo, Sí, señor, que é Scorsese, non? Sí, é unha de nós. Eso, cuidado que hai que poñela no contexto, non? En a situación de esa xente de toda a vida. Meu tío, se seguira vivo, tería agora 90 anos, tería. Xa morreu fai 12. Con 78. E bueno, pois ese é unha de nós. Bueno, era aceptación, supoñía aceptación plena, non? Pero unha frase moi popular, é dicir, que di moitas cousas, non? Como fala a xente normalmente, claro. Hai diálogos en películas e a min me parece notalo moito no cine español, no que non, bueno, pues no que os diálogos a xente non fala así normalmente. Home, depende de que película collas. A ver, si colles... Moitos. Os diálogos son como moi demasiado... Son escritos, é dicir, o que escribe... É un guión, claro. Pero o que escribe non escribe para que alguén o diga. Porque son diálogos máis dun libro e a xente dos personaxes das novelas non se expresan igual que te expresas ti na vida diaria. E os guionistas, para min, en España, adolecen deso. Para min, hai de todo, Bueno, acaso que a miña muller dixo lle gustou porque aparte falaban normal e as conversas eran cotidianas. Que podías identificar con sí, elas. claro. Sí, ao fin e ao cabo estamos falando dunha familia normal, unha familia pues, que a película nos narra unha situación que pode ocurrir en calquer familia, a túa, a miña, de calquera, non? Son tres irmáns e falan como eles, entre irmáns. Claro. Bueno. Cada un, digamos, dunha clase social diferente.
para... A ver, que si, logo se lle poñemos a buscar as cosquillas ya se encontramos. Xa dixen que é unha película que me parece corretiña, que se deixa ver, moi teatral, que non molesta, pois para despois de comer está ben. Pero xa está. Ou non, porque eu despois de comer durmo, me quedo dormido. Eu tamén, moitas veces. Bueno, me alegro que a dona lle gustara a película. Bueno, pues falábamos precisamente de 53 domingos e de algunha outra película de española encuadrada na comedia. Hoxe imos dar unha volta de torca así, non? Mencionábamos así de pasada outro día que non profundizamos nela, bueno, hoxe imos falar xa do outro extremo, das maiores miserias e escuridades do ser humano, non? Dos noirs. Noir español, Nordic noir, ahora todo é noir. Antes eran thrillers, ahora son noir. Queda máis bonito, non? Sí, bueno, non sei. É elegante. Vale. Habría que preguntarlle a un fan do cine negro, como era Garci, que por certo dixo esta semana que o cine está finiquitado. Bueno, en fin. O dirá polo tema das salas. Bueno, un amigo, un compañeiro meu da revista de Popularum de Barcelona, estivo con Garci esta pasada semana. Non sei moi ben a que foi a Barcelona, eso, o que dis ti, a dar unhas charlas ou o que sexa. E bueno, ele é moi fan tamén de Garci, non? Ten todos os seus libros, bueno, é seguidor, é da nosa idade, bueno, é seguidor de Garci de toda a vida. E pudo coñecelo en persona e tal. Bueno, pois maravilloso. Bueno, que me contou que ainda estiveron, bueno, un rato charlando aí de cine, das cousas da vida, non? E que, bueno, un tipo cun bagaxe cultural, algo que xa sabemos, pois impresionante, non? José Luis Garci. Sí, a verdade é que é un dos grandes de España. Guste ou non guste o seu estilo. Non me acabo de explicar por que non fixo películas de xéneros máis variados, e que ao fin e ao cabo só ten melodramas e exercicios de cine negro que son... Será porque é o que lle gusta, quizás? Sí, ao mellor tampouco atopou financiación. Sí, eso é o que penso eu, pero un tipo tan culto, con ese bagaxe, con esa sapiencia e sabiduría cinematográfica, home, eu me poño no seu lugar e a min gustaríame tocar diferentes xéneros. Pois, vale, faz un... Ou non, ao mellor a ele lle gusta o melodrama, sempre lle gustou. Sí, pode ser. Bueno, eso de cine o crack, as tres do crack de cine negro americano, moi quizá o máis, as películas máis cine negro americano que se fixeron fora de América. Sí, tranquilamente. Sí. Pero non sei, aí, pois eso, a acción ou comedia, unha comedia disparatada, que non a ten Garci. Garci tampouco non é a alegría da horta, non. Pero non sei, un thriller, unha de terror, ciencia ficción. Bueno, ciencia ficción en España, espera, déxame pensar. Caballero del Dragón. Pero por que sempre se menciona ese bodrio? Porque é a única. No, a ver, é Supersonic Man. Bueno. Que caga, os digo así, caga oiga. Por toda a filmografía de Fernando Colomo. Bueno, Fernando Colomo, outra muesca. Fernando Colomo, benvido. Fernando Colomo, vai a merda. Oiga. A ver, públicamente te vou tirar da orella. A ver, que horario infantil, Vamos a ver. Bueno, Fernando Colomo, un cariño moi grande. Por eso, xa que estamos en horario infantil, rapaces, non vexades películas de Fernando Colomo. Hombre, o vexades e logo decidides vos. Non as vexades xa. Bueno. E menos que ningunha Ópera Prima e El Caballero del Dragón. Era de Colomo el Caballero del Dragón. Sí. Non lle pega. E que hace unha chica como tú en un sitio como este. Bueno, hombre, vale, pero... e se vedes outras que firma un tal Fernando Trueba, tampouco as vexades. Sí, home, no. Ten algunha boa. Aí sí. Anda. A ver, mira, podo soportar un rato, non as penso volver a ver, Belle Époque. Sí, hombre. El año de las luces. Sí, claro. É por Maribel Verdú, non por outra cousa, Bueno, pero non, están ben, as películas están ben. Hai outras que non me gustan. Xa está. Non te gustou Too Much? Me parece un truño como a copa dun pino, pero vamos. Sí, a mí tampouco me gusta, verdad? Aquí no. Pero bueno, gracias a Too Much, Antonio Banderas pudo ter a carreira
artísticas que ten, oye, pois pudo irse aos Estados Unidos. A mí, eu encantado. Bueno, eu son un defensor de banderas como traballador, un gran traballador. Sí, era moi malo daquela, pero malísimo, penoso. Pero a verdade é que é o exemplo perfecto de que co tempo ata máis tonto aprende algo. Non estou de acordo contigo. Daquela, eu non diría que chegou a Hollywood sobre todo gracias a Almodóvar. Sí, claro. O traballo nas películas de Almodóvar e tal. Claro. Pero ao principio pues, pero tamén nin sabía inglés, bueno, xa era malo de por sí, pero canta xente se foi ali así. Sí, home, sí. Sabía inglés Anthony Quinn? Non. Salido de México, sí, a ver, sí. Sabía inglés, bueno, mellor hoxe en día, sí, como se chama este Magneto, el Fassbender, sí, Fassbender mellor si sabía inglés. Fassbender, sí. Os alemáns todos saben inglés, todos. Sí, sí. No, eso é verdad. Alemáns, escandinavos, ata franceses. Tamén. Sabía inglés la Noemi Rapaz. Noemi Rapaz, sí, seguramente sí. Os escandinavos todos falan tamén. inglés perfectamente. Os únicos que non sabemos inglés somos os españoles. É que é así certo, totalmente, é así. No resto de Europa o falan, vamos, dende a cuna, xa prácticamente. Bueno, eso. Logo Banderas, sí, co tempo, eu diría, marcaría o punto de inflexión aí entre Asesinos, El guerrero número 13, aí foi cando empezou a... A ver, pero non creo que fora malo, que sobreactuaba. Sempre malo, sobreactuaba. Pero que cando eres malo tendes a sobreactuar. O sei por Decía, experiencia. él lo decía porque se notaba que él deixou de doblarse en las películas en español, castelán, sí. Porque decía que él que non lle gustaba como facía, prefería que o fixera un profesional, y porque sobreactuaba tamén. Claro, pero é por eso, cando non sabes, cando eres malo, tendes a sobreactuación. Bueno, no, para mí, eu reivindico a Banderas hoxe, No, sí, a día de hoxe, sí, por suposto. E aparte o traballador que é, a de proxectos que fai. Por eso digo, é o perfecto exemplo de que con traballo, dedicación, bueno, tamén un pouquiño de... Pero non estou de acordo que non tuvera calidade. Estaba aí e había que traballar. No, a ver, en primeira instancia chegou a Hollywood por Latin Lover. Bueno, por salir con Madonna naquel como Javier Bardem, por o prototipo de... O que pasa é que Javier Bardem pasarán máis de 1000 anos, que decía a canción, e seguirá sendo penoso. Pero bueno. A ver, a min hai películas que me gustan, na que me gusta o seu traballo e outras non, pero bueno. No. Sí, bueno. En fin. É un dos mellores malos de James Bond, ata de agora. Dos que houbo, Para min, sí, sin duda. Corramos un estúpido velo. Bueno, falamos de cine español. No, falábamos. Eu non quería falar hoxe de cine español, pero... Pensei que sí. Non. Sacaches eso xa. Xa decía que ímos ir ao outro lado, ao máis oscuro, aos noirs, non? Venga. Porque mencionei outro día así de pasada, pois unha das series de eso, digamos de moda, non? Un dos hypes das últimas semanas que é Harry Hula. Perdón? Harry Hula. E se escribe como? No, se escribe Harry Hole. Ajá. O sea, Harry agujero, sería en inglés, non? Pero, como é escandinava, é Harry Hula. Non sabía. Os escandinavos din Harry Hula. Xa vexo que os españois non sabemos inglés, pero as linguas do norte de Europa sí. No, ve porque o din na serie. Bueno. Eu pensei, vou a ver Harry Hole. No, pero non é Hole, é Hula. Bueno, pues Harry Hula, xa saben. Logo van a meter en internet Harry Hula e non lles vai sair. No, se escribe Harry Hole. H-O-L, o apellido. Bueno, un Nordic Noir con unha serie adaptación dunha das novelas, non a primeira, parece que a cuarta ou a quinta. Bueno, non empezan polo principio. De unha saga de superventas, novelas superventas, incluso aquí en España, escritas por Joe Nesbo. De feito a serie Joe Nesbos, Harry Hula. Vale. Bueno, pues un detective... Joe Nesbos, Harry Hula, vaya difícil. Sí, bueno. Antes en Netflix. En fin. Pois é o maior éxito a nivel de ventas de literatura noir nos países escandinavos e en Centro Europa, pois dende a trilogía de Millennium. Sí, son os maiores éxitos. Ademais van xa unha dúcia máis ou menos de novelas. E agora, pois, chegou a súa adaptación televisiva, neste caso, unha serie, unha tempada na que, xa digo, non vai ir cronolóxicamente. A serie creo que xa está renovada para unha segunda tempada.
Na que nos encontramos, pois, quen é Harry Hula? Pois un inspector de policía, bueno, bastante arquetípico, non? Tipo, cos seus traumas, cos seus demos, que acude a reunións de exalcohólicos, que fala pouco, moi lacónico. Bueno, é algo así como Rocco, o italiano, pero sin gracia. O Rocco ten gracia, claro, é italiano. Esa é a diferencia entre un latino e un escandinavo, non? Harry Hula é máis seco. Se nos escoita algún escandinavo, benvidos ao noso clube, teñen todo o dereito a matizar esas declaracións. Eu adoro os escandinavos. Todas as semanas prácticamente falo con xente escandinava. E en que idioma fala? En inglés? En inglés, claro. Es que se falas en o idioma deles xa eres o meu ídolo, vamos, no, total. a tanto non chego. Só sei dicir salud para brindar que skål. Bueno, eso tamén o sei. Os que nos gusta brindar moito é o que temos. Sí, bueno, eso os tacos se aprende sempre. E gracias que gratis. Bueno. Gratis. Bueno, pero non gratis. Gratis. Así máis ou menos. Mira, xa unha cousa nova que sé. Harry Hula, a ver, non inventa nada novo, a típica serie, un thriller, non? Que como pasa na maioría das series, pois que esta creo que son 9 episodios, máis que os escandinavos estas son raros, non fan 8 nin 10, fan 9. Eu sempre me preguntei por que se facían 13 ou 21 episodios nas series de sempre. Eso cho podo contar. Por que? É moi fácil. Ahora xa non se leva eso, pero antes as series si constaban unha tempada, era o 13 ou 26, non? Solía ser o típico. Pocas, sí. Claro. Por que? 26 é medio ano, xusto. O ano ten 52 semanas. 26 semanas. Claro. Entón, facías 26 episodios, tiñas para medio ano e outro medio para rodar no caso de que houbera unha seguinte. Eres un pozo de sabiduría. E si a serie non daba para máis, polo que fora, polo presuposto tal, facían a mitade de 26 son 13, 3 meses e medio. E era por eso. Os americanos, ademais, bueno, que tamén o facían os xaponeses, pero a imaxe é semellanza. Eran, por exemplo, as series americanas empezaban en setembro, solían empezar a new season, que chaman eles, logo está a mid-season e a final season. Sí, bueno, é un pouco lío. Agora todo eso xa cambiou, pero antes era así. Entón, se empezaba en setembro, outubro, noviembre, terminaba eses 13 episodios, procuraban emitilos antes de Navidad. De feito, a día de hoxe, a maioría de series, sobre todo as que teñen así máis de 10, 13 episodios, fan parón por Navidad. Durante un mes, ata final de xaneiro non as volven a emitir. Pois é por eso, empezaban en setembro e antes de Navidad os 13 episodios estaban liquidados. Si duraba 26, pois facían parón, retomaban en xaneiro e tiñan pois hasta maio, abril, maio, máis ou menos. A explicación é esa. E os escandinavos fan 9. Os escandinavos fan o que lle peta. A ver, agora calquera fai o que lle peta. Sí. O tema das plataformas cambiou moito precisamente todo isto. Agora a serie que estou vendo, que é americana de pura cepa, son 7. Sí. E dentro de pouco farán como os ingleses, farán episodios de 2 horas, ¿no? Pero bueno, que eu prefiro que duren media hora, pero que haxa máis episodios, non que concentren todo en 5. Non. Faime 15, pero de media hora. Pues a mí fixe de Sherlock, que é o primeiro exemplo que eu vin de episodios longos, a mí me gustan así. O que me dá pena é que sexan menos episodios e que non houbera máis serie, que xa non vai volver, non creo. Pero que sexan de 2 horas e que lle dá unha unidade temática e que además son autoconclusivos, con certo matiz. Sí, son como pequenas películas. Sí, son películas e lle dá tempo a desenvolver toda a carga dramática e toda a carga argumental. E tampouco, a ver, hora e media non son 2 horas. Non, entre hora e media, 2. Sí, bueno, a mí gusta así. Pois estábamos falando de Harry Hula. Me encanta decir Harry Hula. Sí, a mí tamén. Bueno, a ver, unha serie pois que calquera aficionado medio o thriller pode disfrutar, non é nada profunda. Ten os seus momentos truculentos, non? A ver, falando en plata, típica e tópica, non esperedes nada que vos sorprenda. Pero sí se pode pasar un rato entretenido, os 9 episodios pois se levan moi ben. O personaxe, eu penso que se lle pode sacar máis chicha todavía,
Igual vimos solo a punta do iceberg, non o sei. Esperemos a seguinte temporada, pero bueno, unha serie que parece que está funcionando bastante ben, é moi asequible, non ten esa lentitude escandinava, ese xogo de miradas, que un pouquiño, pero non exagera, non é como valor sentimental. Faltaba a pulla. Entón, pois, bueno, lle damos un aprobado alto, vale, a Harry Hula. Ben, eso un ben casi. Sí. E aparte, bueno, falando así de thrillers, de noirs, estou contento porque non o vin porque aínda non están todos os episodios, pero falando así deste tipo de thrillers truculentos, creo que nunca mencionei, hai dous que a min me parecen os mellores da última década, por exemplo, non? Xa non vou ir máis atrás, que igual tamén. Bueno, imos poñer desde a primeira tempada de True Detective, que é unha obra maestra. E aparte se nota moito a diferencia co resto das tempadas. Sí. A mellor a segunda, pero de Colin Farrell. A terceira, e a cuarta... A cuarta me parece, a de Jodie Foster me parece directamente un truño. Pero bueno, pero o que pasa é que xa non é True Detective, é outra historia. Sí, no, pero a serie estaba ben. Sí, pero bueno, a primeira é brutal. Non ten nada que ver. É unha locura. Bueno, pois imos decir dende a primeira de True Detective. Curiosamente, isto vai sorprender a moitos. Os dous mellores thrillers así, bueno, truculentos, non? Noirs, que os meus favoritos son españoles. Pode ser. E xa non só que sexan españoles, é que un é galego. Por que non? A ver o que me vas decir isto. Mira, teño un nome na cabeza. O sabor das margaridas. Non era ese, pero sí. Cal pensabas ti? Rapa. No, pero Rapa non é galega, é a nivel nacional. Bueno, sí, pero ten a ver, sabor. Rapa está ben, Ten sabor, moito sabor. Rodouse, se enrola en Ferrol, Cedeira, a medio camiño, sí, se rodou por aí. É usallo en Rapa. Non vamos a decir de que papel fai. En fin. Bueno, pois O sabor das margaridas, sí, protagonizada por María Castro, que bueno, ahora está facendo o ridículo neste programa que ten co outra ridícula que é Eva Iglesias, que fala que fago constar que non estou de acordo con esa afirmación, bueno, ni por unha nin por outra, pero bueno. No, ollo, a mí me gusta María Castro, pero neste programa Sí, xa. Neste programa concretamente fai o ridículo. A señorita Iglesias o soe facer habitualmente. Bueno. Un saludo, Eva. Hola, Eva. Pero, non podo con é que non sei nin como que máis alto Malas tamén. Pécoras se chama o programa. Bueno, a ver, o nome xa é un programa para divertirse. Bueno, eu non lle vexo. Vin a mitade de un maldita gracia que me fixo. Bueno, María Castro. Será que usou un vinagre. O sabor das margaridas. Ollo, aí está impresionante. É un Galician Noir, imos decilo así. E sobre todo, a segunda tempada me gusta bastante máis que a primeira. Solo hai dúas. Se poden ver na app, recuperar na app da TVG. Xa digo, excelente, pero moi ben en todos os sentidos, moi ben hilvanada, non sobra, nin falta nada, unha historia ademais, bueno, forte, de temática forte, que fai máis 40 anos ella clasificada S. Bueno, tamén no seu día foi clasificada S Mad Max. Mad Max, te iba a decir. Por exemplo, non? E algunha outra. Sí, que hoxe non sospeitaríamos. Todas aquelas películas de destape que logo xa as ves, e comparado co que ves por aí en horario de infantil, e dices, tío, se isto era película S de destape, madre mía. Bueno, pues eso, é o que hai. Bueno, pois unha é O sabor das margaridas, e outro, do meu favorito, é se acaba de estrear a terceira parte, xa digo, que despois de 2 anos e pico, pois, bueno, é a triloxía de Elena Blanco. Elena Blanco é o personaxe, a protagonista, a policía, que de La novia gitana, La red púrpura, e agora se acaba de estrear La nena, que está basada nas novelas de Carmen Mola, este pseudónimo que usan 3 escritores para facer uns thrillers duros. A temática polo menos sí, no, é moi ben ambientados, bueno, fantásticamente interpretados, non necesariamente con actores coñecidos, pero
polo menos as adaptacións, non lín as novelas, pero as teño pendentes, quero lelas, pero la novia gitana e sobre todo la red púrpura, o sea, se van superando, a segunda superou a primeira, que estaba moi ben, e a ver agora la nena, que a venden como a máis forte, non, da tetraloxía, porque xa hai 4 novelas de Elena Blanco. Pois en canto este inteira vou devorar, que se non é dunha sentada é de dúas. Porque tienes enteiras, esperas a que... Sí, Pepe, que prefiro esperar a que xa estén todos os episodios disponibles e logo, pois, a comela. E mira, outra recomendación boa tamén, non tanto, pero que me gustou tamén, é a triloxía tamén, estas son películas, pero se poden encadrar tamén no mesmo xénero, a triloxía do Bazán. Estaba pensando eu, cando antes falabas, dixen, non sacará a triloxía do Bazán. Sí, non, está ben, que gustoume. Do Bazán ou do Baztán? Baztán, perdón, Baztán, eso, ¿no? sí. Estaba pensando, Bazán é Ferrol. Sí, falábamos de Rapa, Ferrol, sí, tal. A mí gustoume especialmente. Sí. Non o fai mal Marte Tura. No. Que tiña que dar un poquinho máis de... Non tan seria, pero bueno, o personaxe claro, que o... Sí, pero igual que a inspectora Elena Blanco, é que, claro, son personaxes xa torturados, non? Sí, total. Entón, pois, claro, que ainda así siguen e se meten cada vez máis, que dis, bueno, eu mando todo a facer gárgaras No, cuidado, a mí as 3 películas, vi, creo que van 3, me parece que van as 3 xa, a mí me gustaron moito. Sí. E para que eu baixa ao cine español, non, é verdad, non me adoito gustar. O enemigo do cine español. No, pero temos un cine de xénero moi bon, un cine de xénero negro e de thriller. En España o que pasa é que se prodiga non demasiado. Claro. Pero bueno, mira, cando dá resultados excelentes, pois xa digo, pois a de Elena Blanco e O sabor das margaridas me parecen o mellor que vin así deste xénero en series dende True Detective. O sea que nin tan mal, e mira que as hai escandinavas e americanas, bueno, pois... Iba a decir unha maldade, decir que non parecen españolas, non? Pero eso xa é de cuñaos. Decir eso a día de hoxe xa é un cuñadismo. Porque a mí as españolas me lembran... é dicir, son como moi localistas, me lembran moito España, sempre hai, sin embargo... Bueno, home, pero, a ver... Unha americana é como máis universal. E o xénero que se fai... É máis universal que se desenrole en Detroit ou Wisconsin que en Albacete, Cuenca ou Lugo. Pero que ali a ubicación non importa, é o tema te identificas os personaxes. Sí, importa, Vale. No, pero ali non pesa, non ten ese peso. E aquí... Ao revés, os americanos lle dan... Ai, joder, aí... Hai moitas historias, así moitos thrillers, nos que a cidade lle dan, a ver, depende tamén do guión, non? Pero lle dan, ten unha importancia... Tulsa King. Por exemplo, pois sí, pois é un exemplo de que a cidade ten a súa importancia, é casi como un personaxe máis da película. A ver, aquí en España non pasa tanto. Si se desenrola, non sei, en Ferrol e Cedeira como Rapa, a historia podía desenrolarse en Arroyo Culebro. Bueno, creo que non é ningún pobo, é unha zona de Madrid, de Leganés, me parece. Pero bueno, é un decir, non? Peñaranda de Bracamonte. Bueno, pois, saludo a los de Peñaranda. Estaba pensando, por si acaso. No, que sí, que non sei nin onde queda, pero me fai gracia o nome. Hai moitos nomes. Na toponimia poderíamos investigar un día. Bueno, me refiro que os americanos a veces sí lle dan máis importancia a cidade onde se desenrola a acción, é un personaxe máis, non? Incluso sendo cidades como Los Ángeles, por exemplo. Aquí non, aquí casi dá igual que... Bueno, hai algunha así, a veces Barcelona ou Barrio Gótico, tal. Bueno, El silencio da Ciudad Blanca, que é en Vitoria, mira, aí sí se lle dá importancia á cidade, por decir unha española. Sí, na catedral, ademais de... Sí. Parece que era en Vitoria, sí. Sí. É na que sale, como se chama, el de Fariña, non? El galego. Javier Rey. Sí, que facía de Kraken, que era un hacker e los... Sí.
xa teño un pouco lexana, pero me acordo Cuidado, porque hai un actorazo que fai de malo e non vou decir quen é para que a xente non o identifique, pero o villano é estupendo. Non o digo porque despois xa Vale. desgraciadamente desvelo quen é. Claro. Pero o villano Mira, estupendo. outra boa recomendación, El silencio de la ciudad blanca, sí, señor. Sí, pero non está ao nivel que as outras. Home, non, pero é unha boa película. Está curioso. Sí. Sí. Bueno, pues entón hoxe temos unhas recomendacións moi negras, non? Sí. Nos vamos a marchar, porque a xente Tanta negritud. quererá escoitar outras cousas. Aparte, dentro dun ratiño temos que seguir cos informativos aquí en Radio Culleredo. Bueno, a mí me parecen boas recomendacións, eh? Sí, home, eu creo que para ennegrecer a semana pode estar ben. Pois fagan os deberes, que se non pasa a revista despois o noso profe, Fernando San Pedro, nas crónicas cínicas. Fernando, moitas grazas. Nada, un placer como sempre. Bueno, igual a semana que ven seguimos falando de cousas negras, de esta nova adaptación de La novia de Frankenstein con Jesse Buckley e Christian Bale. Bueno, eu lle dou tamén un aprobado, Bueno, vou non deixar aí. Non, adiantes. Venga, ata a semana que ven. E outra película de fai 3 anos xa, Cuando el mal acecha, de que me soa eso, When Evil Lurks. Foi premiada en Sitges. Pero eso, la semana que viene, como decían aqueles grandes, hablaremos del gobierno. Continuará. Gracias, Fernando. Hai que deixalo cun cliffhanger. Un saúdo. É unha aperta.